Bos días, rapaces, ¿qué tal? ¿Sabedes quiénes somos? Seguro que sí. De todas formas, vos presento Gaspar, Baltasar e eu son Melchor. Chegadas estas datas e metidos de cheo no Advento, estamos esperando o nacemento de Xesús. Queremos comezar o noso camiño cara a Belén, pero atopámonos cun gran problema. Non somos capaces de ver a estrela que nos guía. Lembrades aquel día no cole? Pois está igual ca terra. Co lixo no chan e nos mares, a contaminación do aire e os incendios, desapareceron as estrelas e solamente vemos escuridade e nubarróns de fume. Precisamos da vosa axuda para que brilen de novo as estrelas e poidamos chegar para celebrar o Nadal. Queredes axudarnos? Se cada clase mándanos unha estrela cun compromiso solidario, poderemos iluminar o noso camiño e chegar a tempo a Belén. Queredes que este Nadal brile máis ca nunca?